Cantos videoxogos hai en galego? Mais. E o máis importante, onde podes atopalos? Nas tendas digitais de consolas non aparece o galego como filtro. E en plataformas como Steam e Itch.io sí, pero no caso de Itch.io hai xogos que aparecen aí, pero non están todos, e no Steam aparecen 1500, oxalá. Pero a meirande parte deles son ou xogos que non teñen nin texto ou xogos que directamente minten están en 3 idiomas e non están en galego. Un exemplo, dos 60 xogos que en setembro do 2024 aparecía que estaba en galego, só un, o Gelatina tiene hambre, estaba en galego. Dito isto, que podemos facer? Pois desde Recuncho Gamer nace Xogalego, un catálogo de videoxogos en galego nos que poderás atopar tantos xogos que estén en Itch.io, Steam e tamén en consolas. Coa idea de que podas atopar ese tipo de videoxogo que estás buscando en galego. Para iso podes filtrar por plataforma, por idade, por xénero, por tipo de estética. Tamén podes atopar xogos clásicos que foron traducidos por aficionados. E agora mesmo podes atopar xa máis de 100 xogos e o número vai seguir medrando. Así que non tes excusa para que o próximo videoxogo que che guste non este en galego. Tes todo isto máis en xogalego.gal. Seguide pendentes das redes de Recuncho Gamer para máis novidades.